Moi boas a todos e a todas. Imos xa co último módulo do curso, co módulo final, onde o único que temos que facer é coller o libro interactivo que creamos, que fomos elaborando no módulo anterior, e introducirlle o que é a avaliación, vale? Bueno, para explicar un pouco o que se trata, do que se trata, imos primeiro ver isto de aquí. Fixádevos. Estos son os criterios de cualificación que temos que aplicar, non? Nesta tarefa. Entonces, se vos fixades, eh, o primeiro que temos que comprobar é que habilitedes o botón de reintentar nas actividades ou recursos que teñades no libro interactivo. O participante habilitou o botón de reintentar nos seus recursos e actividades. Eso é o primeiro. O segundo, que habilitedes o botón de amosar solución. Terceiro, habilitar o botón de cadro de diálogo de amosar ou verificar. Cuarto, habilitar o botón de cadro de diálogo de reintentar. E quinto, verificar automáticamente a resposta. Vale. Estes botóns de, bueno, onde podemos habilitar, mellor dito, estes botóns, si nos vimos aquí, o ides a topar aquí. Cada vez que nos creamos un recurso, unha actividade en H5P, como por exemplo esta é un filling de blanks, si baixamos nesa tarefa, chegades aquí a un apartado que pon configuración do comportamento. Bueno, pois o desplegar a configuración de comportamento é onde ides ter precisamente pois o botón de reintentar, pois aquí está, activar, tentar de novo. O botón de amosar a solución, aquí está, activar o botón de amosar a solución. Pode marcarse ou desmarcarse, teñen que estar os dous marcados. O botón de cadro de diálogo para verificar, pois aquí o tedes. Amosar cadro de diálogo para comprobar, hai que marcalo. O botón de cadro de diálogo de amosar, perdón, este xa o dixen, de reintentar, pois o tedes aquí. Amosar o cadro diálogo de confirmación para tentar de novo. Ten que estar marcado tamén. Verificar resposta automáticamente. Aquí, por exemplo, eso, bueno, sí, comprobar as respostas automáticamente. O marcamos. Vale? Si baixo, aquí teño unha de true false, tamén vai ter o seu configuración de comportamento e teño que marcar, pois isto, tentar de novo, amosar solución, o de comprobar, o cadro de diálogo de reintentar, comprobar resposta automáticamente. Si sigo baixando, aquí teño unha de drag the words e se vos fixades, aquí no configuración do comportamento solamente me aparecen estas tres opcións. Bueno, para que nos demos conta de que sabedes ir aí e activar ou desactivar as cousas, pois o que podes facer, se queredes, é deixar todo activado. Así non somos conscientes de que sabedes onde está a configuración de comportamento e que aí, pois hai cousas que ao mellor pois poden interesar activar ou non, vale? A idea é que coñezades onde está a configuración de comportamento. Cada tarefa, sí, ten a súa configuración de comportamento correspondente. Pode ser algunhas que simplemente teñan tres opcións, outras, como vedes aquí, pois que teñan máis opcións. Si estas opcións que aparecen aquí vos aparecen aquí, pois as marcades. Se non aparece, se simplemente vos aparecen estas tres cousas, bueno, pois marcade as tres cousas, e así vemos nos que verdadeiramente sabedes onde está a configuración do comportamento. E nada máis, isto é o que habería que facer nesta tarefa final. Unha vez que fagades simplemente que editaides o voso libro e accedades á configuración do comportamento das vosas tarefas e marquedes o que hai que marcar, como sempre, enviamos a ligazón á aula virtual de Platega e o curso estaría rematado. Pois moitas grazas a todos e a todas polo voso esforzo e moitas grazas a todos e a todas polo voso interese.
O saudiño